Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Xoán. Naquel tempo díxolle Xesús á xente: Eu son o pan vivo que baixou do ceo. Se alguén come deste pan, vivirá para sempre. E o pan que eu darei é a miña carne para a vida do mundo. Discutían entón entre eles os xudeus: Como pode este darnos a comer a súa carne? Díxolles entón Xesús: Con toda verdade vos lo aseguro, se non comedes a carne do Fillo do Home e non bebedes o seu sangue, non teredes vida en vos. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue ten vida eterna, e eu resucitarei no derradeiro día, pois a miña carne é verdadeira comida, e o meu sangue é verdadeira bebida. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, permanece en min e eu nel. Do mesmo xeito que o Pai que me mandou vive e eu vivo polo Pai, así tamén quen me coma vivirá por min. Este é o pan que baixou do ceo, non semellante ao que comeron os pais no deserto, que mesmo así morreron. Quen come este pan vivirá para sempre. Palabra do Señor.